Seguimos no Galicia Informa, chega agora o noso tempo da entrevista. Hoxe conversamos co secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García. Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a este live. Comezamos, como sempre, cun saúdo a todos os que nos seguen a través de Correo de Televisión e os que o fan a través de calquera das emisoras de televisión local que emiten o noso programa dende diferentes puntos de Galicia. Hoxe conversamos con Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística. Señor García, moitas grazas por estar hoxe connosco e benvido. Pois moitas grazas a vos por convidarme en esta televisión a que lle teño tanto aprecio e que estimo tanto o labor que estades facendo, axudándonos a divulgar tamén o que facemos en materia de lingua. Non? Pois moitas grazas, temos moitas preguntas preparadas para vostede. Chegaba vostede ao cargo hai uns meses, co reto, así o dicía, de baixar o nivel de crispación na sociedade respecto do galego. Cree vostede que o está a conseguir? Creo que sí, de feito, se de algo me considero orgulloso, dentro da medida que é o meu traballo, evidentemente, é a resposta que estou obtendo por parte da maior parte de colectivos, de xeito tamén individual, de moitos axentes que interactúan no ámbito da lingua. A verdade é que creo que ao final vai ser a cordura e a prudencia que se impoña no traballo de normalización e dinamización da lingua galega como ten que ser para poder impulsala e para poder tratala como queremos, pois primeiro temos que tela estabilizada, temos que ter unha situación sociolingüística normal na que poidamos traballar en moitos ámbitos distintos, desde moitas perspectivas distintas e moitas ópticas e sensibilidades que moitas veces non van a coincidir, pero si sempre nunha mesma dirección. Isto é o que me refiro eu. En ese sentido, creo que andivemos bastante, falta moito por facer, evidentemente, non podemos relaxarnos e que o que temos que facer é que ver a normalización do idioma e o traballo a prol do noso idioma como unha tarefa común de todo o pobo galego e, polo tanto, aí non cabe estarnos, como digo eu, tirando os trastos á cabeza uns aos outros, porque o que temos que facer é outra cousa, non? En todo caso, que balance fai vostede a nivel xa persoal destes meses no cargo no que sustituiu a Anxo Lorenzo, que é o actual secretario xeral de Cultura? Pois puxemos en marcha unha iniciativa que xa estaba creada na etapa de Anxo Lorenzo, pero que tomou corpo, digamos, e empezou a funcionar nestes meses, que é a Rede de Dinamización Lingüística, por medio das entidades que temos adheridas, un programa de dinamización por primeira vez planificado para todo o territorio, e que, como digo, estaba deseñada previamente, pero tocou a min poñelo en marcha. Está dando uns resultados óptimos, está facendo que as entidades locais se impliquen no traballo dinamizador, está facendo que alcaldes e corporacións tomen conciencia que tamén dentro da administración local, que é a máis próxima ao cidadán, a que máis nos permite interactuar coa poboación en realidade, que se impliquen, que vexan a administración autonómica como máis próxima, que teñan claro que temos que colaborar entre todos para sacar proxectos e programas adiante, sobre todo máis nos tempos que corren. Tamén é moi importante o traballo que estamos facendo coa mocidade, sobre todo coas xeracións máis novas, con nenos, nenas, proxectos como por exemplo, Lingua de Namorar, que é un concurso de lingua na rede, con mensaxes de amor, por exemplo, que parecía que ia ser unha iniciativa así un pouco para as letras galegas, pois tuvo máis de 1000 participantes en rede. A presencia da lingua galega nas redes sociais, a presencia da lingua galega por primeira vez no satélite que a Universidade de Vigo ten no espacio retransmitindo en galego todos os días dese espacio. Son síntomas que nos din que estamos ante unha lingua moderna, ante unha lingua colocada no mundo e que, aínda que temos que traballar arreo por ela día a día, está cada vez alcanzando máis ámbitos de uso ou ámbitos de uso nos que non estivo nunca ou nos que tivo pouca presencia e que onde temos que esforzarnos por metela porque se integre. As persoas que o coñecen din de vostede que é un home de consenso e esa é unha palabra que utiliza vostede moito, non? Consenso. Cree que iso foi determinante a hora de que Núñez Feixóo o elixise para levar a política lingüística da Xunta? Non sei se foi determinante. Que son un home de consenso procuro selo sempre. Non só no meu labor profesional como técnico de normalización lingüística ou como lingüista, senón en todos os ámbitos da vida. Eu creo que neste mundo, dentro da diversidade e dentro da forma de ser que temos cada un,
é fundamental saber convivir, e de que esa convivencia a fagamos de forma máis ou menos plácida, máis ou menos tranquila, dependen os grandes avances que poidamos obter. Nun ámbito tan íntimo para todos como é o da lingua, e que ao mesmo tempo afecta a toda unha grande colectividade humana como é o do idioma, isto é fundamental. Se eu non sei respetar, non sei aproximarme ás condicións de vida, ás condicións socioeconómicas que ten a persoa a que eu pretendo inducirlle un cambio idiomático, vai ser moi difícil que o consiga, porque a lingua, a nosa primeira lingua, a lingua propia, vai connosco dende que nacemos e que empezamos a escoitar os primeiros sons, ou mesmo hai especialistas que din que antes de nacer, non? No útero materno, para acompañarnos ata os últimos días da nosa vida. Eu sempre digo que a lingua é unha das poucas cousas que utilizamos incluso cando dormimos, porque cando dormimos soñamos nun idioma, nunha lingua que sempre é a nosa, a primeira. Non? Como imos pretender obrar un cambio aí, en algo que temos tan dentro, que forma tanto parte non só da nosa cultura como povo, nin da forma que vayamos criado, nin de que nos la falen nosos pais, nosos avós, a nosa parella ou nos nosos traballos, senón algo que temos tan adentro, como imos pretender chegar aí, chegar a ese nivel de actuación se non temos un bo trato coas persoas, se non somos capaces de falar cara a cara mirándonos aos ollos, se non somos capaces de tolerarnos uns aos outros, se non somos capaces de facer algo conxuntamente, como imos pretender cambiar a lingua de nada? Entón, para min pareceme unha condición sine qua non fundamental. Decir, antes de intentar obrar un cambio lingüístico en calquera sociedade, non é unha característica da sociedade galega, en calquera sociedade temos que ter a capacidade de chegar á xente para poder convencela de algo tan importante, se ben non cuantificado en termos económicos, pero sí en termos anímicos, non? En algo tan importante como é a lingua que fala, a lingua na que se expresa ou a lingua na que escribe. Primeiro temos que ser capaces de chegar a esas persoas, saber como sinten, como pensan, como viven, que necesidades teñen, e a partir de aí poder facer un diagnóstico e dicir como vou facer eu para que esta persoa fale máis galego, ou fale algún galego, ou fale só galego, é dicir, depende o cambio que queiramos inducir nel, non? Ou nela. Entón, pareceme fundamental ter un bo trato coa xente, ter unha capacidade de achegamento, de proximidade, para poder lograr a finalidade que nós temos no ámbito do impulso do galego, que é que gañar espacio po galego, e para iso temos que convencer as persoas. Que diferenzas ve vostede entre o modelo lingüístico actual e o do bipartito? Bueno, o actual é máis, eu creo que está máis pensado para as persoas e non tanto para as estruturas. Explícome. Estamos aplicando unha política lingüística de proximidade, de cordialidade, de que se nos entenda antes de que se nos obedeza. Nese sentido, queremos poñer as cousas claras e dicir que nós non creemos que con un decreto se vai arranxar todo, ou que lendo un manifesto de 7 folios en todas as canles de televisión encadeadas, aínda que isto fose posible, teríamos arranxado o problema do galego. O galego é moito máis que isto, igual que calquera outra lingua do mundo. O galego é unha forma de expresión dun pobo, é unha forma de comunicación, e as linguas están feitas para comunicarse, mesmo entre elas, e non para escenificar conflitos, que en realidad aquí non temos. A min, unha das expresións que non me gusta nada é cando se fala do conflito lingüístico. Que pensa vostede de conflito lingüístico? Eu digo que calquera persoa mínimamente iniciada nos estudios sociolingüísticos sabe que en Galicia nin houve en ningún momento un conflito lingüístico, porque aquí non hai linguas en conflito. Aquí o que pode haber é un desencontro puntual entre sectores, digamos, que se preocupan ou que traballan no ámbito da lingua. Un conflito lingüístico é outra cousa. Para haber un conflito lingüístico ten que haber previamente un conflito social. Aquí non hai conflito social tampouco ningún. É dicir, aquí a xente pode falar galego, pode falar castelán, pode falar incluso outras linguas, pero o pobo é todo o mesmo. As linguas non diferencian sectores de poboación, que é unha das cousas que se ten que dar para falar de conflito. Aquí o que hai é linguas en contacto, pero ainda por riba temos linguas en contacto que son moi próximas entre elas, o que en lingüística se chama un bilingüismo
de proximidade, non? Esencial. Calquera persoa que chegue de calquera sitio de España, en 2 días aquí entende a calquera outra persoa que se exprese en galego, non? Entonces, esa proximidade das linguas, que ten ventaxes e ten inconvenientes, porque tamén a persoa que chega aquí, se instala en castelán, non ve a necesidade de aprender o galego, porque se lle entende perfectamente en castelán, pero fai que o que teñamos é unha sociedade que se expresa en varias linguas. O que temos que esforzarnos é porque todo o mundo sexa moi consciente de cal é a nosa primeira lingua e cal é a lingua propia deste territorio que chamamos Galicia, e que mesmo é a lingua propia de outras persoas que non vivindo en Galicia tamén teñen esta lingua como propia. Por exemplo, por os territorios extremeiros de León, por exemplo, ou Asturias, ou as comunidades galegas no exterior, ou os especialistas que temos en máis de 40 universidades espalladas polo mundo, ou, por exemplo, os alumnos estranxeiros dos cursos de galego que pasan dende hai 25 anos polas nosas aulas universitarias en Galicia todos os días. Para eles, en distinta graduación, a lingua galega tamén é unha lingua deles, tamén é unha lingua na que se poden e se saben expresar. Entón, isto temos que telo en conta, que as linguas non obedecen totalmente, por lo menos, ainda que son necesarios, non obedecen a decretos, non obedecen a leis, non obedecen a fronteiras políticas. Unha lingua é algo moito máis amplo, moito máis extenso no tempo e no uso que a todo isto. Todo iso temos que telo en conta a hora de planificar e a hora de determinar como temos que axudarlle a lingua galega a buscar o seu espacio neste século XXI que nos atopamos. Con que se quedan? Normalizar a lingua ou dinamizala? Son conceptos distintos. A normalización é un termo máis técnico, se se quere, non? Máis amplo tamén. Normalizar parte de... A dinamización, podemos dicir que é unha parte da normalización. É a parte máis popular, é a parte máis de traballar cos falantes. Normalización é... no ámbito da lingüística é buscar unha situación normal para un idioma. Non? Que pasa? Que os lingüistas sabemos ben que na evolución terminolóxica hai que andar cos tempos. A ninguén lle gusta que lle digan que o van a normalizar, porque do momento que eu che diga a ti, Susana, que te vou a normalizar é porque partimos dunha situación de anormalidade previa, e a ninguén lle gusta que lle digan que ten algo anormal na súa vida, sexa a lingua, sexa outra cousa. Entón, que pasa? Que é un termo moito máis amable e moito máis concreto dinamizar, porque con dinamización que se entende? Enténdese todas aquelas medidas ou todas aquelas iniciativas que levan a que unha lingua, digamos que avance no seu percorrido social ou no seu estatus social. E entón, isto define moito mellor o que nós queremos facer cos falantes, que é en realidade a parte máis, entre comillas, máis popular ou máis popularizada da política lingüística, e, por outro lado, é un termo moito máis próximo, moito máis afable. Eu sempre comparo coa evolución terminolóxica que houve, por exemplo, no ámbito do traballo social ou dos servizos sociais. Antigamente dicíamos dunha persoa que era inútil ou que era que era un mutilado, por exemplo, cando hoxe son termos que non se utilizan para nada. Por qué? Porque consideranse como pexorativos do estado dunha persoa. Hoxe falamos de discapacidade, hoxe falamos con outras expresións que son, por un lado, moito máis exactas, moito máis precisas, e, por outro lado, non teñen un contido negativo sobre o que estamos intentando explicar. Por iso preferimos falar de dinamización nos ámbitos, digamos, máis abertos, máis de traballo a pé de rúa, máis que de normalización, que é un termo que creo que se debe utilizar máis en ámbitos especializados, de especialidade, en ámbitos máis académicos, se se quere, pero para a xente eu creo moito máis positivo falar de dinamización. Antes xa avanzaba algo en respostas anteriores. Que diagnóstico fai da situación do galego a nivel de falantes? O galego sigue sendo a lingua maioritaria dentro da nosa poboación. É unha lingua que ten moitos anos de historia, que pertence a un país non demasiado poboado, de 2.700.000 habitantes, nada máis. Isto hai que telo en conta porque é un factor importante, nunha esquina de Europa. Pero un país que en 40 anos cambiou a súa idiosincrasia e a súa forma de vida dunha forma rapidísima. De ser unha sociedade agraria e mariñeira no litoral, pasamos hoxe a ser unha sociedade baseada sobre todo na industria, nos servizos, e nunha sociedade da Europa occidental dos nosos tempos. Unha sociedade que cambiou tan rápido, a lingua
que fala esa sociedade ten que experimentar cambios moi grandes tamén. É claro que o experimentou. De ser unha lingua falada por esa base social, digamos, máis relacionada co mundo do agro e coa Galicia interior e coa Galicia mariñeira, pasa agora a ser unha lingua que ten unha moita máis alta consideración social, un estatus social moito máis amplo, é moito máis elevado, no sentido de que hai anos sería prácticamente impensable que un xuiz pudese falar en galego nun xulgado. Hoxe non é moi habitual, pero sí xa hai algúns que o fan. Esta situación hai 40 anos sería totalmente ciencia ficción. Sería moi difícil tamén ir ao médico e que un médico se dirixise a nós en galego, aínda que fose un médico rural, moitas veces. Hoxe é algo totalmente habitual, que cheguemos a unha consulta, se un médico ve que fala que o paciente fala galego, por pouca competencia que teña na lingua oral, pois vaise dirixir tamén en galego para poder entendelo mellor. Estes son todo avances, evidentemente, pero tamén temos outros problemas, en maior ou menor medida, depende como os que iramos considerar. Vivimos nunha sociedade que de vivir dispersa no ámbito rural, houve un gran fluxo de poboación cara aos grandes núcleos urbanos. Os grandes núcleos urbanos, históricamente en Galicia, sempre foron os máis desgalizados. Entón, claro, isto xoga á contra da lingua. Por qué? Porque a poboación, digamos, que se moveu cara ao lugar os lugares onde menos galego se falaba. Entón, isto crea un efecto nesa poboación de aluvión que chega e na poboación que está. Por iso é tan importante traballar a extensión do galego e a promoción do galego neses ámbitos onde efectivamente se fala menos galego, nas cidades fundamentalmente e nos seus perímetros, digamos, urbanos, por chamarlle así. Pero hai que ter tamén claro que isto foi sempre así. Que pasa? Que agora as cidades son moito máis grandes e teñen moita máis poboación e iso, digamos que na conta de resultado de falantes estános costando caro, por dicirlo de alguma maneira. Tamén hai outra consideración que me gustaría facer, que é o que entendemos por un galego falante, que a mellor é un tema que temos que empezar a replantexarnos, porque vemos como noutras comunidades de linguas parecidas á nosa, se contabiliza, se lle quere chamar así, nas estatísticas, pero fundamentalmente o galego onde leva as malas noticias sempre é con relación aos estatísticas, ao número de falantes, ao número de castelán falantes, etc. A nós, para considerar unha persoa galego falante, chamámoslle prácticamente o falante monolingüe, que nas eiquisas manifesta que fala galego e só galego dende a mañá ata a noite. Isto non se fai así casi ningún lado. Por exemplo, en Euskadi, un euskaldún, un falante de vasco, é unha persoa que é capaz de falar o vasco, de euskera, de entendelo, e de ter unhas competencias mínimas en lectoescritura, de lelo e de escribilo. Iso é un euskaldún. Nós se contabilizásemos así os galegos falantes, tiñamos un 96% de falantes. Entón, claro, o tema é, en Galicia agora mesmo hai máis competencia para ler e escribir o galego que houve nunca, porque o galego sempre foi unha lingua popular, pero nunca estivo na escola, nunca accedeu aos grandes medios de formación da poboación. Pero cada vez máis a nosa xente, a nosa poboación, fala galego, fala castelán, agora mesmo xa outras linguas tamén, nos ámbitos máis laborais, pero galego e castelán fundamentalmente dependendo do medio no que se atope. Ao mellor unha mesma persoa pola mañá fala galego coa súa familia, chega ao seu posto de traballo fala castelán, logo cos compañeros de traballo cos que queda para xantar, pois volva a falar galego, pola tarde cos fillos con un fala galego e con outro fala castelán, quer dizer, cada vez temos falantes máis con este perfil. E entón, ao mellor non temos que deixar de plantexarnos a dicotomía de galego falante e castelán falante, porque agora hai falantes que falan galego e castelán, pero máis galego. Outros falan galego e castelán, máis castelán. E hai outros que, evidentemente, que falan só castelán. Entón, temos que tamén un pouco darlle unha volta a como facemos, digamos, como catalogamos o falante tipo de Galicia agora con respecto a como facíamos antes. Eu creo que agora hai moita máis xente deste tipo que dependendo o contexto no que se atope, pois se está no posto de traballo, se está coa súa parella, se está cos seus amigos, se está co club de fútbol, se está cos nenos, se está cos maiores, cambia de rexistro facilmente dunha lingua a outra. E isto é algo que temos que aprender a traballar e a convivir con este tipo de situacións, porque nos entornos urbanos onde temos moita poboación, cada vez dáse máis esta situación. Pero sí que hai nenos e mozos con moitas dificultades para expresarse en galego. Malia que o estuden na escola, non lle preocupa iso? Sí, evidentemente, é unha das grandes preocupacións que temos. Tamén se pode servir como atenuante, tamén eu sempre digo que esa situación non é nova tampouco, é dicir, volvo outra vez
os entornos urbanos, onde habitualmente nos centros escolares o galego tiña moi pouca, ou dependendo a que tempo nos remontemos, unha nula presencia. Dicir, os nenos nas cidades falaban sempre castelán. Era máis tarde cando entraban en contacto con galego e cando se instalan en galego. Para iso temos que traballar moito e temos que traballar a fondo, non? Tanto no ámbito educativo, que é moi importante, é un piar básico da nosa sociedade, como no resto da sociedade tamén, porque eu sempre digo que, aínda que teñamos unhas escolas e uns centros de educación onde se ensine todo en galego, se o neno ou a nena, unha vez que sai do seu centro educativo, vai a un centro de saúde, ou vai a un club de fútbol, ou vai a unha casa da cultura ou unha biblioteca, está todo en castelán, digamos que quen galeguiza, quen nos dá o uso da lingua é a sociedade no seu conxunto, non só o ámbito educativo. O ámbito educativo danos a competencia de poder facelo e danos, iso sí, que é moi importante, unha actitude moi boa cara a esa lingua. Non? Pero logo o uso ímolo coller dependendo de onde traballemos, con quen esteamos, quen se xeran as amizades, etc. etc. Na pregunta, centrándonos xa na pregunta que me dicías, é importantísimo. Por iso as actividades de dinamización lingüística que estamos desenvolvendo de momento están centrados basicamente nas idades máis temperás. De 3 a 10 anos, unha delas que se chama Galego de Cine, por exemplo, ou ata o Títere Hop, que é para adolescentes. Non? E aí é importantísimo, pero somos conscientes tamén de que hai que chegar polo ámbito de ensino, polas novas tecnoloxías, polo deporte. Temos que ir sempre pola parte máis cordial, asociando a lingua a valores positivos que nos faciliten a entrada con esta xeración máis xoves, que é a gran responsabilidade que temos, é o gran traballo que temos, é o que nos fará que o galego perdure dunha xeración a outra. Rematado xa o curso escolar, cumpriuse ou non o que establece o decreto de plurilingüismo? Sí, o decreto está funcionando perfectamente nos centros, non temos ningún tipo de constatación, digamos, de que haxa ningún problema en ningún centro pola aplicación deste decreto de plurilingüismo, salvo axustes puntuais, como se poden dar en calquera outra materia ou en calquera outra área, tanto a comunidade educativa como os docentes, que forman parte, obviamente, tamén da comunidade educativa, como pais e nais, como os propios alumnos, eu creo que teñen a competencia que teñen, uns máis e outros menos, en lingua galega, pero que iso non depende en maior ou menor medida de que teñamos un decreto ou que teñamos outro. O decreto único fai é fixar o número de horas que hai que dedicar a cada unha desas linguas. Por iso eu digo moitas veces que non debe ser un decreto do ensino a causa para que nos esteamos, como dixen ao principio, tirándonos os trastos á cabeza uns aos outros. Porque o decreto do plurilingüismo, que é o decreto 79/2010, é un decreto máis, como ten habido outros antes e outros despois, que o que fan é establecer, fixar un número de horas de impartición da lingua, pero o labor de verdade coa lingua ten que facer o docente na aula, ten que facer a comunidade educativa no seu conxunto, cos alumnos e coas alumnas, ten que facer a sociedade nun sentido amplo. A min iso é o que me preocupa, esas estruturas máis grandes, non que un determinado decreto diga unhas horas máis arriba, unhas horas máis abaixo. Iso, evidentemente, é importante, todo o marco xurídico que manexemos e toda a normativa que manexemos é importante, tela en consideración, pero un decreto único que fai é fixar unhas determinados condicionamentos que hai que cumprir e a partir de aí o traballo que hai que facer é moitísimo máis amplo que estar sempre pensando nun decreto. En todo caso, dentro do BNG din que ese decreto non se cumpre e que non se chega ao 20% de clases en galego. Si se chega. O que pasa é que cando o BNG fai esas cuestións é porque se está centrando só nun ámbito, nun ámbito moi concreto. Non? Eles refírense normalmente a entornos urbanos e refírense puntualmente ás clases de infantil, non? Que todos sabemos que dependen da opción da lingua materna que marcan os pais e as nais cando matriculan os seus rapaces, non? A partir dos 3 anos. É evidente que aí falta moitísimo por andar, e que temos que convencer a eses pais e esas nais que elixan o galego como lingua, que elixan o galego como lingua materna para os seus fillos, que se impliquen tamén en falarlla na casa, porque non é só na escola, non? Pero, bueno, ese é un dato parcial que se refire só a un determinado segmento da poboación e a determinados entornos xeográficos da poboación. A situación global de Galicia non é esa para nada. Hai unhas semanas reuníase vostede ca presidenta de Galicia Bilingüe, unha entidade moi mediática nos últimos anos, que lle pedía un cambio nese decreto, que o idioma das materias fora rotatorio ata segundo da ESO. Que lle parece esa proposta?
É unha proposta que habrá que examinar, como moitísimas outras que temos, e que sería unha forma distinta de aplicar o decreto. De todas formas, non está previsto, e así yo fixen saber a representante desta asociación, non está previsto cambiar ni modificar ningún artigo do decreto na súa aplicación de momento, porque esa modificación que eles propoñen obrigaría, como digo, a cambiar o articulado do decreto. Non está previsto facer agora de momento ningún cambio normativo no que se refire ao ámbito da lingua. E para cando unha xuntanza con representantes da Mesa pola Normalización Lingüística que se queixan de que vostede non os recibe? Pois non sei por que se queixan diso, porque non só os recibo cando eles queiran, e mira que rápido digo así, senón que persoalmente teñolle manifestado ao seu presidente e a outros membros aos que sí recibín, non por ser da mesa, pero sí por ser representantes de outras plataformas ou de outros colectivos, como pode ser, por exemplo, o Correlingua, ou como pode ser casos puntuais de xente que eu recibí que tiña queixas no ámbito lingüístico e que viñan con un abogado ou abogada que é da Mesa pola Normalización Lingüística. Teño unha magnífica relación co presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, con Carlos Callón, coñecémonos há moito tempo, coincidimos en moitos actos, como pode supoñer, en moitos sitios, e el sabe que, ademais da boa relación que sempre tivemos e que agardemos seguir conservando, que lle dixe moitas veces que me viñera a ver desde o principio. Teño lle dito de verdade, teño lle dito moitas veces, porque non ves a verme. Bueno, a súa pretensión é ter como interlocutor na Xunta de Galicia o presidente da Xunta de Galicia, que é unha pretensión, bueno, lexítima, e que eles como colectivo e como asociación poden defender e poden ter. Eu, evidentemente, non son o presidente da Xunta de Galicia, son o secretario de Política Lingüística, pero eles saben, reitero, agardo e desexaría que un día viñesen á Secretaría Xeral de Política Lingüística entrevistarse comigo ou manifestarme a súa planificación que eles teñan ou as súas inquedanzas. A porta da Secretaría Xeral de Política Lingüística está aberta, non digo as 24 horas do día, pero sí o horario de da mañá á noite para todos aqueles e aquelas que teñan algo que propoñer en materia da lingua. Evidentemente, a Mesa pola Normalización Lingüística é unha entidade que respeto desde hai moito tempo, ainda que obviamente non coincida con eles en algúns postulados, pois será recibida na Secretaría Xeral de Política Lingüística como non pode ser de outra maneira cando eles queiran. Pois aí queda que tomen nota. Bueno, dicía vostede que cando falamos do galego centrámonos no ámbito educativo, é certo, hai outros campos, moitos outros campos nos que non se emprega habitualmente. Hai algún que lle preocupe a vostede especialmente? Antes falaba da xustiza, o deporte... Estamos traballando para chegar, sobre todo, a eses ámbitos onde é moi difícil, ou sempre foi moi difícil, o da xustiza, como te podes imaginar, é un. E non só polas reticencias que poida haber con respecto ao galego, senón por outras circunstancias que concorren no idioma que emprega a xustiza. Por exemplo, a lingua de xustiza ten que ser un léxico que é moi preciso, non? O que se utiliza de forma se utiliza sempre dunha forma moi precisa. Tamén o propio funcionamento interno do ámbito xudicial e do corpus xurídico incluso existente é moi, como che diría, moi lento para inserir cambios, sexan de tipo lingüístico, que son cambios grandes, como de calquera outro tipo, non? E aí estamos traballando moito, e tamén podo dicir que temos experiencias moi boas. Estamos traballando no que é a traducción xa do programa Minerva, que é o programa co que se traballa nos xulgados, que contén todo o corpus documental e que agardemos que neste ano, no que andamos, poida estar a dispor de todos os traballadores e traballadoras dos xulgados e das audiencias na súa versión en galego, para que poidan utilizar documentos en galego. Isso é fundamental, ao meu entender. Acaba de ver a luz o Dicionario Xurídico Galego, que é unha magna obra coordinada polos magistrados Luciano Varela e Xoán Barreiro, que é unha ferramenta fundamental que agora queremos poñer en aberto, en liña, para todo o persoal que traballa co léxico xurídico. Estamos dando pasos. A Irmandade Xurídica Galega está facendo un traballo ímprobo en todo Galicia. O outro día estivemos na Coruña, onde máis de 100
operadores xurídicos, dende xuíces, fiscais, abogados, procuradores, traballadores de administracións, pois, bueno, fixeron unha incorporación a Irmandade Xurídica onde, digamos que prometeron, entre aspas, non, incorporar o galego ao seu traballo. Vese que algo se está movendo, no ámbito xurídico. O que nos interesa tamén moito é o sanitario. A sanidade é unha administración que, pola súa natureza, influe moitísimo no comportamento da xente. As persoas temos que utilizar moitas veces a sanidade, moitas veces nunhas circunstancias anímicas moi especiais, e por iso queremos influir aí. Estamos deseñando tamén unha campaña para os nenos hospitalizados, por exemplo, que é un ámbito no que novo, no que os nenos, dicíame outro día Ruth, a pedagoga do Hospital Clínico, que para un neno un minuto nun hospital non dura 60 segundos, dura 90 e pico, non? E entón queríamos deseñar algo para aí tamén, esas tardes, non, dos nenos hospitalizados, así como implicar os profesionais da sanidade en que o galego é unha lingua de proximidade, é unha lingua próxima que pode incluso axudar a curar, non? Eu creo así, coñecín a un médico que ti tamén te referencia de que foi Remóndez Portela, que me explicou miles de veces o que é o humanismo dentro da ciencia médica, non? Por aí creo que é unha boa porta de entrada do galego, de que médicos e enfermeiras saiban que a lingua tamén nos pode axudar a que os enfermos melloren. Habría moitos máis ámbitos, o da mocidade, por iso nos interesa o do deporte, porque aglutina moitísimo a mocidade, o empresarial, o socioeconómico. Como dixen ao principio, hai moitísimos ámbitos onde podemos traballar todos e todas desde distintas ópticas e distintas formas de facer as cousas, pero queda tanto por facer que hai sitio para todo o mundo que queira traballar a prol da lingua. A vostede quedalle moito por facer, a mí moi pouquiño tempo de entrevista e moitas preguntas sen facer, así que terá que vir outro día. En todo caso, unha breve. Que pensa cando escoita o galego que falan a meirande parte dos nosos políticos? Que lle pasa pola cabeza? Bueno, pois hai de todo, non? Hai xente que ten máis competencia en galego, outros non tanto. O importante é Mais ben destes últimos. É o que foi sempre, de feito é unha bella crítica que se lle fai á clase política, non? De que o nivel ou a calidade do galego que empregan. Eu creo que tampouco temos que ir tan alá, no sentido de que estamos máis na fase de pedir que falen galego, que falen sempre galego e que teñan o galego como unha lingua propia que é do goberno que representan. Estou falando dos políticos do goberno galego, igual podíamos dicir dos políticos do ámbito local ou do ámbito da Administración Central do Estado en Galicia, que tamén teñen que empregar o galego, non? Falar o galego. A min váleme con que gozo moito cando vexo unha persoa que se lle nota que é castelán falante, fai todos os esforzos posibles por falar galego. Sexa un político, sexa un empresario, sexa quen sexa, non? Eu creo que aí é onde se ve que o galego está avanzando, porque está avanzando nunha persoa que en principio fala castelán e que está pasándose ao galego. Evidentemente, non lle podemos pedir a ninguén que de repente o galego se fale cunha tremenda corrección, é dicir, os pasos no dominio dunha lingua son paulatinos. O asunto é que empecen a falar galego e que o fagan e que nos políticos que teñen responsabilidades, por exemplo, no goberno autónomo, teñen que preocuparse porque ese galego sexa dunha maior calidade lingüística. Pero sempre poño o mesmo exemplo. O Lendakari Barreche, sendo o Lendakari do Partido Nacionalista, cando chegou a ser Lendakari, sen saber falar euskera. Non sabía falar nada de euskera, non? O que lle valeu, evidentemente, obviamente, tamén as críticas na súa modalidade. Bueno, pois aprendeu a falar euskera máis tarde, falou euskera e defendeu-no como calquera outro Lendakari. Con isto quero dicir que aquí o que conta é a actitude que se teña ante esta iniciativa. Non me preocupa tanto a calidade de lingua, que se estima cando é boa, en ese sentido notase perfectamente cando un é galego falante ou se preocupou por aprender ou por estudar o galego, e outros que ao mellor non se preocuparon tanto ou non tiveron a ocasión, non? Chégame con que o falen, e que o intenten falar cada vez mellor. Pero ese é o segundo estadio. É vostede un optimista. Ten que vir de novo, porque xa lle digo que me quedaron moitas preguntas por facerlle, pero non teño xa máis tempo, así que teño que despedilo. Moitísimas grazas por estar hoxe connosco, sei que ten unha xenda moi apretada, así que queda xa convidado a volver. Moitas grazas. Moitas grazas a vos, e aquí me teredes todas as veces que queirades. A todos, grazas tamén pola súa compaña. Sabe que volvemos dentro de 7 días cun novo protagonista da actualidade.